A conselleira do Mar cualificou de mal acordo o reparto dos TAC para o próximo ano, xa que algúns segmentos da flota resultarán moi prexudicados. É o caso do arrastre, especialmente do cerco, que a pesar de esquivar o peche total do xurelo, tan só poderá capturalo de xeito accesorio. En lugar de producirse un peche para o xurelo da zona 8C, o que fora que nos concederon unhas 3.200 toneladas, pero para poder ser capturadas únicamente como especie accesoria, polo tanto, sigue mantendo dificultade para o sector do cerco e para o sector do arrastre, e tampouco nos permitiron o incremento de flexibilidades nin interanuales nin interzonais. Quere dicir isto que a proposta que nos facíamos era a posibilidade de flexibilizar e poder traspasar cuota da zona 9A a 8C hasta un 25%, non se nos consentiu, e tampouco se nos permitiu a posibilidade de pasar hasta un 5% da posibilidade de pesca do ano 2024 para o ano 2023. Con respecto á anguía, a Comisión aplicou unha veda de 6 meses a pesar do bo estado do recurso en Galicia, regulado dende hai case 2 décadas por plans de explotación que promoven a pesca responsable. Tampouco se nos permitiu recoñecer que Galicia leva facendo uns plans de explotación dende o ano 1993 e que, polo tanto, temos o recurso perfectamente explotado, con bons datos de produción, non temos detectado ningún descenso neste recurso, pero ao final se nos aplicou o mismo co resto dos países da Unión Europea que non levan traballado deste xeito tan responsable con este recurso e se nos somete a unha veda de 6 meses. 3 meses serán impostos por a propia Comisión Europea e os outros 3 serán decisión do Estado membro cando se apliquen. Serán outras especies as que suporán un pequeno respiro para a flota galega, como a pescada, que duplica as posibilidades de pesca do presente ano, o linguado, o rape ou o abadexo.